En Galicia a maioría da xente consume café con leite. Dixemos, vamos a participar. É que mellor opción co café para todos os días, a todos os públicos, fácil de beber. Cando eu comecei a traballar con café, non sabía nada de café. Levaba 2 anos vivindo en Brasil. Cheguei ali, unha pequena facenda de café. Japoneses ali no medio dun lugar, facendo café. Para min foi todo peculiar, non, o seguinte. Pasei o Covid ali vivindo ca familia Mori, familia de brasileiros japoneses. Chamei a Pedro, vou levar o café para Galicia porque quero empezar un proxecto ali. Temos un pedazo de café nesa gama, café a casa, convencional de Brasil, se está facendo tamén ter algo de relevancia. Fixemos o tueste que facemos normalmente, o café que máis vendemos a outros locais, tamén para o consumidor final, porque é o café que xusta mellor forma de consumo de cafetera italiana. Ten máis mérito cando é un premio, non compite porque sea un café extremadamente caro, é un café moi accesible e ganamos unha medalla de bronce. O café de especialidade é especialidade porque está puntuado. Hai un protocolos de cata que non ten defectos, que ben tratado, ben de origen, segura unha calidad previa. Despois hai que facelo artesanamente, tostalo. É normal que te poda sorprender, que non che guste, porque pode ser que estivese acostumbrado a outra cousa. O básico é iso aí, mellorar a experiencia de consumo que temos cotidiana de algo tan normal como é o café. Tamén que teñas máis información do que estás tomando, podes disfrutar de algo. Temos rutinariamente, si mellora o teu día a día, a quen non lle gustaría iso? Tanto a cafetería como o tostador están funcionando ben. Creo que aínda somos novos, tostando para outros levamos 2 anos. Está dando resultado, a xente está contenta. Conta pendiente de darnos un pouco a conocer, non só na contorna de Santiago, senón en Galicia.